Xeito para gañar o seu partido ante o Estradense. Venceu por 3 goles a 2 nun choque con alternativas e, bueno, o Estradense deu a guerra. Pasouno mal, de feito adiantouse no marcador o Estradense ao pouco de comezar, logo dese erro de Pato Guillén. Non foi o mellor día de Pato. No, vamos ver como o segundo gol aínda é peor que este. Sí. Marcaba aquí Borja Míguez no minuto 7, como dicíamos, e pouco despois iba a igualar o Compostela por medio de Gaby Palmás. Tamén erro aí de Coque, que deixa o balón morto. Rena, este é o principal rival, aí arriba, o Compostela. Sí, Compostela siempre hace equipo muy fuerte, que juega el balón y son competitivos y sí, que es un rival muy fuerte en la categoría. Vemos que os porteros, non foi o día dos porteros. No. É que eu creo que os campos non, o sea, non axudan, con no, toda claro. a chuvia que hubo estos días, pois é unha circunstancia nova. Bueno, pois, marcaba Brais Abelenda, sí. E non vos perdades este tanto de Brais Calvo ou de Pato Guillén. Que esas cousas que pasan pouco, pero bueno, ás veces Sí, mellor a cara menos agradable do Sí. fútbol. Eso pásalle ademais a calquera. Sí. Un grandísimo porteiro como é Pato. E xa na Sí, segunda sin metade, pois Brais Abelenda ia lograr o tanto da vitoria e a sumar o seu sétimo gol no campeonato. O certo é que o Estradense é un equipo que, malia ser recén ascendido, sempre compite moi ben. Estámoslo a ver nestas primeiras xornadas, que todos os partidos que disputa sempre vende a pel moi.